Moitas empresas avanzan para producir con enerxía máis limpa. É o caso de Xeal. A histórica fábrica DC ten en marcha unha iniciativa para sustituir o carbón mineral por vexetal. O proxecto estáse a desenvolver en Dumbría. Na antiga Ferroatlántica traballan na fabricación dun combustible vexetal para mesturar con ferro. Destinan 25 millóns de euros a deixar de depender do carbón mineral. Unha planta que nos permitirá usar carbón vegetal en vez de carbón fósil e así aforrar aproximadamente 50.000 toneladas de emisión de CO2 na atmósfera. A busca de eficiencia é o propósito tamén de empresas como CO2 e Smartec, que desenvolve programas informáticos que fan que empresas galegas poidan aforrar en enerxía, por exemplo, pesca nova. Lo que se consigue es optimizar, ¿vale? Ser capaz de identificar, bueno, pues por cada grado, ¿vale? que reduzco o que incremento en la nave de congelado, por ejemplo, o en los túneles de congelado, cuánto ahorro. Para empresas e particulares, as eólicas están a repotenciar vellos parques. Implica menos máquinas, pero máis eficientes. Son aeroxeneradores con unha maior potencia unitaria, máis eficientes, e que con menos aeroxeneradores conseguimos xenerar moita máis electricidade, precisamente por esa evolución na eficiencia das propias máquinas. Apostas que se debaten nos Energy Days, un foro que busca que a industria galega sexa eficiente e, sobre todo, máis competitiva.